Chegou a hora de... ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión, Buenos Aires, Argentina. Hola, hola, ¿cómo les va? ¿Cómo andan? Programa 251 de Radio ABC. Y seguimos en este camino. Y hoy tenemos una entrevista imperdible desde mi punto de vista. Aquellos que les guste el folclore gallego, que les guste el baile, que les guste la tradición y que quieran aprender un poco de cómo es que se maneja un poco la percusión gallega, porque siempre vamos los gaiteros. Pero siempre tuvimos ahí como una especie de asignatura pendiente que vendrían a ser los percusionistas, porque es muy difícil también hablar un poco de lo que es la percusión en una radio. No es tan fácil. Pero hoy vamos a hablar con un percusionista maravilloso, que se llama Miguel Souto, que es el hijo de nada más y nada menos que Maximino Souto, que es uno de los mejores gaiteros, además alumno de Portela, yo qué sé, tipo legendario. Son estos tipos que les enseñó a tocar a Luis Caruncho, enseñó a tocar a un montón de personas. Bueno, el hijo de él, Miguel Souto, que desde mi punto de vista es uno de los mejores profesores, yo creo que hoy en día se cuentan con los dedos de una mano los profesores de gallego que son buenos, buenos, buenos. Pero a diferencia de todos los demás, hay dos que salen del resto. ¿Por qué? Porque además de ser profesores son coreógrafos. Arman coreografías especiales con música tradicional gallega. O sea, van a hacer la recolleita, levantan las recolleitas, preparan las recolleitas y sobre todas esas recolleitas arman espectáculos completos directamente, ¿sí? Y uno es el grupo O Fiadeiro y el otro grupo es Xacarandainas. Entonces, cuando hablamos de Fiadeiro, hablamos de Miguel Souto como el profesor, coreógrafo, director general de O Fiadeiro. Nada más y nada menos que ese grupo que en la zona de Vigo es el más importante, el más afamado, y la verdad que tiene una historia de vida maravillosa, y es muy interesante escuchar la historia de vida de cómo arrancó él dentro de la cultura, con cosas muy risueñas, muy interesantes, más teniendo un padre como el que tuvo, que la verdad que llega a ser un poco difícil tener una carrera propia teniendo semejante figura como la del padre en la familia, ¿sí? Cuesta muchísimo trabajo eso. Pero la verdad que él se pudo defender muy bien y salir adelante, aprender del padre lo que tenía que aprender y haberle dado su propia impronta como para salir adelante, ¿no es cierto? De la otra persona ya hablamos, ya estuvo en la radio, que fue Quique Peón, que es el director y coreógrafo del grupo Xacarandaina. Bueno, este es el director y coreógrafo de O Fiadeiro, ¿sí? Y bueno, por supuesto, dentro de O Fiadeiro mismo estuvo Chisco Feijó, estuvieron varios, ¿sí? Luis Prego, hubo grandes figuras, pero bueno, Miguel Souto, calculo que es el que le dio la cucarda de decir a lo mismo que Quique Peón, hacen esa diferencia, presentan espectáculos completos, trabajados de manera totalmente tradicional y montados arriba de un escenario de manera coreográfica. ¿Coreográfica en qué sentido? No en la coreografía del baile, sino teatralizados y marcados, que bueno, la verdad que son espectáculos que valen muchísimo la pena ver. Y que bueno, que sería interesante que algún día la Junta nos diera la posibilidad de que un grupo como Jacarandairas o como Fiadeiro pudiera traer esos espectáculos para acá, para Argentina. Yo sé que traen grandes cantantes y que yo agradezco de todo corazón que traigan esos cantantes o esos músicos que son extraordinarios, los que vienen de Galicia, ¿no? La Junta siempre nos regala cosas que verdaderamente son como un mimo al alma para poder tener un poquitito de Galicia acá en Buenos Aires. Pero algún día podemos, si pudiéramos traer un espectáculo como el que hace Fiadeiro o como el que hace Jacarandaina, para poderlo presentar, no sé, en el Teatro Avenida o en el mismo Teatro Colón inclusive, con una gala de 25 de julio o algo por el estilo, la verdad que eso sería tocar el cielo con las manos. Sería algo extraordinario. Bueno, no me quiero entusiasmar con estas cosas porque después no termino más. Y quiero que escuchen el programa, quiero que disfruten de esta conversación que tuve con Miguel Souto y vamos a poner entonces, vamos a hacer lo siguiente, vamos a poner un avisito de nuestra institución, por la comida que se viene ahora el 14, y después empezamos a disfrutar de esta conversación que tuve con Miguel Souto. Bueno, nos vemos al final. Bartolo tiña unha filla que lle chamaba Leonore. Un día estaba sentada cosendo no corredore. O corredor xa de vello tiña abertura no piso. Se de abaixo se miraba víase o paraíso. Joaquín mirou cara arriba, cos olliños contemplaba as perniñas da rapaza nunha mesiña sentada. Tapa esas pernas. Se viene nuestra comida de fin de año en el ABC del partido de Corcubión. El día 14 de diciembre te esperamos desde las 13 horas en nuestro campo de Corcubión, en Juan Carlos Cruz 1871, para que vengas a pasar con nosotros la última fiesta del año en el ABC del partido de Corcubión. Vestite con algo de blanco. No te digo que vengas todo de blanco como si estuvieras en la isla de Cuba o algo por el estilo. Pero tráete algo de blanco. Esa es la consigna, ¿eh? Para que vengas a pasar con nosotros la fiesta de fin de año en el ABC del partido de Corcubión. Ameniza la orquesta La Nueva Calipso y además el DJ Pascual. O sea que la van a pasar con buena música, tanto con DJ como la orquesta Nueva Calipso. Menú, fiambres surtidos, bondiola de cerdo con ensaladas varias, flan con crema, bebida y por supuesto brindis con sidra y pan dulce para ir ya adelantando lo que va a ser los festejos de las fiestas de fin de año. Acuérdense, el domingo 14 de diciembre, desde las 13 horas, en nuestro campo Corcubión, en Juan Carlos Cruz, 1871, Vicente López. Si quieren reservar, como siempre, tienen que llamar de lunes a viernes al 155 410 0106 y el 155 249 3775. Y de lunes a sábado de 10 a 17 horas pueden llamar al 155 618 7713. Acordate, venite con algo blanco, vestido blanco, puede ser una camisa blanca, un pantalón blanco, lo que quiera, hasta un sombrero blanco puede traer, no importa, no hay ningún problema. Y vení a festejar con nosotros el 14 de diciembre, la gran fiesta de fin de año del ABC del partido de Corcubión. Te esperamos, ¿eh? Mirá que yo voy a estar fijándome ahí en la puerta A ver si venís o no, ¿eh? Dale, un abrazo. Buenos días, buenas noches, buenas tardes, tengan todos, ¿cómo les va? Un programa más de Radio ABC. Y bueno, hoy la verdad que estoy contentísimo porque voy a hablar de lo que me gusta a mí. Y ustedes saben muy bien que cuando yo hablo de folclore gallego, ya la alegría me viene sola al cuerpo. Y hoy vamos a hablar con una persona muy especial con respecto al folclore gallego, porque no solamente es uno de los mejores percusionistas que he escuchado y que toca el tambor de una manera que es increíble, pero sino además como profesor de baile del grupo Fiadeiro, nada más y nada menos, Fiadeiro de Vigo, uno de los mejores grupos de toda Galicia, y él se llama Miguel Souto. Miguel, ¿cómo te va? ¿Cómo andas? Hola, que tal? Moi ben, moi contento de estar aquí en antena con todos vos e saúdos a todos os galegos e a que non sexa galego tamén. Yo, Miguel, la verdad que, bueno, te molestábamos porque la verdad que yo creo que personas como tú deben destacarse dentro de las circunstancias con respecto a tu trabajo en el folclore gallego, que me parece que es un trabajo muy importante y sería muy interesante, y calculo que a la gente también le interesaría, ¿cómo fue que empezaste tú en el folclore? ¿Cómo entraste tú en el folclore gallego? Sí, nacín en Vigo e levo toda a vida vivindo en Vigo e supoño que acabarei a miña vida aquí tamén en Vigo, non teño pensado marchar. Bueno, eu nacín en Vigo, o meu pai e a miña nai son naturais de Pontareas, que queda, bueno, a 20 minutos de Vigo, e eles si viñeron da aldea, aquelo era unha aldea daquela, e viñeron a Vigo por temas laborais. A meu pai saíulle un traballo en Citroën e viñéronse pa aquí entonces. Aquí casaron e aquí tiveron tres fillos. Eu son o do medio. E bueno, e como entrei eu no mundo do folclore? Pois resultou que o tío de meu pai era o gaiteiro da familia e tristemente faleceu nun accidente de coche. Cando faleceu meu tío, pois meu pai colleu a súa gaita e decidiu aprender el seguir o camiño que tiña o meu tío, no? E así empezou. Meu pai codeouse con grandes mestres da gaita galega, como son Ricardo Portela, Moxenas, Enrique Otero e moitos máis. E bueno, e empezou a súa andadura xa a alto nivel. Foi cando formou o grupo Tronada, que Tronada estaba composto por Manuel Alonso, tamborileiro, Juanjo Fernández, gaiteiro, meu pai, e Antonio o Piotes, que era o bombeiro. Sí, o Piotes, ben, o famoso Piotes. Década dos 80, aí foi cando Tronada, o grupo Tronada, pois tivo a súa andadura, no? Pois fixeron actuacións e tal, bueno, foron ao Luar, foron a concursos de gaita, gañaron premios, tal. Era un grupo moi bo, tiña grandes músicos, Juanjo Fernández é un gran gaiteiro, Manuel Alonso, para min, é o mellor percusionista tradicional que eu conocín. Non te falo dos que xa, bueno, o percusionista Morenos de Lavadores, por exemplo, e xente dos grandes grupos daquela, eu non os cheguei a conocer a todos. Sí, pero, de hecho, tu padre es tan legendario, con respecto a la gaita, que le llaman que es uno de los herederos de Ricardo Portela, porque toca como toca él, que toca medio pechado. Sí, toca, sí, fai unha mestura, pero, a ver, meu pai é un gran profesor, foi un gran profesor, ahora xa o deixou. Máximo xa, Souto, xa, Máximo Souto. Xa vai maior. Eh? Sí, Maximino Souto. Exactamente. E foi, por exemplo, mestre de este famoso gaiteiro Caruncho, Luis Caruncho. Claro. Que bueno, que ahora é tan conocido. Luis Caruncho foi alumno de meu pai, entre outros, no? Meu pai tivo varios alumnos, outro dos seus alumnos foi Telmo Costas, que é integrante do grupo Noitarega, onde estou eu agora. E bueno, o tema foi que cando se desfixo Tronada, meu pai xa daba clases, e nun dos sitios donde daba clases era Matamá. Matamá é unha aldea que queda nos arrabaldes de Vigo, bueno, nas aforas de Vigo, pertence a Vigo, pero é un barrio de casas, non ten edificios, vaya. E alí ten un centro cultural e é donde meu pai daba clases. Empezou como gaiteiro alí no grupo e despois xa dando clases e tal. E que pasou? Que cando éramos pequeniños, as miñas irmás máis eu, meu pai quería que fóramos gaiteiros tamén, como a él, no? Entonces empezou a darnos clases na casa. E ese foi o meu primeiro contacto coa música tradicional, como gaiteiro. Ben, que problema hai? Que o ter o profesor na casa, a vida é moi difícil, porque non só había que ensayar e tocar no centro cultural, tamén había que ensayar e tocar na casa baixo supervisión do profesor, que era meu pai. Claro. Meu pai era moi estricto. Entonces, bueno, total, que as miñas irmáns deixaron, foron as primeiras en deixalo, dixeron que no, que xa non lles apetecía, que era demasiada presión e non querían saber nada. E por último deixeino eu tamén, dixe, no, eu xa non quero tocar máis porque é demasiada presión, tanto na casa como era demasiado. Entonces meu pai dixo, bueno, vale, pero queres tocar percusión? E eu, bueno, pois percusión, si non eres ti o profesor, <laughs> pois sí. E me dixo, bueno, pois entonces vou traer un profesor para Matamá, seguramente sexa Manolo, Manuel Alonso, sí. o que estaba tocando con meu pai daquela en Tronada, e a min, que xa me gustaba moito como tocaba Manolo, dixen que sí, que perfecto, vale. Pero que pasou? Que Manolo a última hora, pois non sei que pasaba aí, que non lle era compatible os horarios que tiña noutro sitio para dar clases, non sei que, total, que non podía ir a Matamá. Entonces, meu pai decidiu chamar a súa opción B, que foi Chuco, Francisco Estévez. Chuco. Uh -huh. Que non sei se o conocedes, pero a nivel percusión e a nivel mestre, tamén moi bo, para min o mellor mestre e moi bo percusionista tamén. Eu daquela non o conocía. Cando meu pai me dixo, mira, Manolo non pode vir, pero ven Chuco. E eu, e Chuco quen é? Eu así non quero, eu quero a Manolo. No, no, Chuco moi bo. Ti proba, xa verás. Bueno, outra anécdota que hai é que eu aprendín a tocar o tambor en vez de pagando as clases, cobrando. Meu pai pagábame 2000 pesetas ao mes por ir a clases. Foi o xeito de comprarme un pouco, no? Porque tampouco eu estaba moi convencido. Sí, sí, fue una especie de soborno. E eu, bueno, pois se hai cartos polo medio, pois venga, va, tal. Que pasa? Que, claro, cando conocín a Chuco, xa na primeira clase vin que Chuco era un fora de serie, que era increíble o que facía cas baquetas. E aparte, éramos dous alumnos, solo dous alumnos. Chuco solo tiña dous alumnos. Estaba eu e estaba Alberto Costas, que hoxe en día é outro gran mestre de percusión. Dios. Vale. Entonces, como éramos dous, había certa rivalidad. Cada un queríamos tocar mellor que outro. E queríamos acaparar cada un a Chuco, sabes? Queríamos que estivera máis con... Porque nos tiña como separados na clase. Un tocaba nunha esquina e outro tocaba noutra. Entonces Chuco Iba de esquina en esquina para ensinarnos, pois ahora tes que facer isto, iba ao asunto do outro, e ahora ti, pois mira, esto falo ben, esto falo mal e tal. Entonces había esa rivalidad, a ver quen gañaba, a ver quen aprendía antes. Ben, e así estivemos uns meses ata que meu pai, falando con Chuco, dixo, mira, eu teño estes dous alumnos, Luis Correa e Telmo Costas. Telmo era o irmán, é o irmán de Berto Costas, o meu compañeiro de percusión, e Luis Correa é o que ahora se fai chamar Luis Caruncho. Claro. Entón dixo, mira, teño estes dous alumnos que están tocando moi ben xuntos, e tal, por que non xuntamos o meu neno máis o irmán de Telmo e facemos un cuarteto tradicional? E Chuco, veña, va. E preparamos o repertorio, bueno, un certo número de pezas, e empezamos a ensayar. E xa tiñamos un día propio de ensaio aparte das clases. Ensaiamos na casa de Luis Caruncho, de Luis Correa, e bueno, alí cando xa dimos montado certo número de temas, xa tiñamos un repertorio como para facer actuación, fixemos a presentación en sociedad do grupo, foron as festas de Bembrive, creo que fora no San Brais, do ano, debía ser o ano 89, 90, creo que era o ano 90. No 90 foi cando empecei profesionalmente, digamos, profesionalmente digo porque xa cobrando a actuación. Claro, cobrando para facer alborada, seguramente. Claro. Pero fíxate, na primeira actuación, e creo que foi na primeira actuación, xa compartimos escenario con Magoya Bodega, que daquela era integrante do grupo Muxicas. Sí, exactamente. Con José Sí. Manuel González Costa. Sí, con, bueno, e Manolo Rinrín, e bueno, xente moi importante. O grupo Musicas, para min, a día de hoxe, aínda non hubo grupo que o superara. No, para mí tampouco. Coincidimos totalmente con eso. Bueno, eu crieime escoitando a toda esta xente e tocando por detrás, sin molestar demasiado, porque Manuel Alonso Manolo sempre decía que un tambor está ben, dous é ruido. No, por supuesto, bajo todo punto de vista. Claro. Y mira que a mí, yo he trabajado en las instituciones y me obligaban a tocar con tres tambores juntos. Y verdaderamente odiaba eso a tal punto de que llegué casi a odiar el trabajo de maestro y dejé una de las cosas por las cuales dejé las instituciones fue porque ellos apelan a la cantidad y no a la calidad. Entonces, directamente me dediqué a hacer otras cosas. Claro, é que eu sempre digo, eu tiven dous grandes maestros, está o meu mestre de verdad, que foi Chuco, que Chuco me ensinou a técnica, ensinoume a redoblar, a coller as baquetas, bueno, a toda esa técnica. E Manolo, con Manolo aprendín a usar esa técnica, o xeito máis tradicional, sabes? E Manolo sempre me decía, mira, nunca toques unha parte igual que a anterior. Tes que estar improvisando todo o tempo, todo o tempo, todo o tempo. E a dinámica, nunhas partes é piano, noutras partes hai que subir o tono. A gaita non ten volumen, o volumen temos que darlle nós. Sabes? A percusión, decía. A percusión é quen lle dá o sentido á peza. Sabes? Pode ser unha peza máis ou menos tal, ben? Exactamente. Pero Y eso si ten unha boa percusión. para todos los gaiteros que están escuchando ahora, para todos los gaiteros que están escuchando de aquí de la colectividad, y para muchos músicos que están escuchando hoy en día de la colectividad, se lo tienen que meter en la cabeza. Esto es indispensable, bajo todo punto de vista. La gaita no puede bajar el volumen del instrumento. Entonces, para No. hacer los pianos o para hacer los fortes, se necesita la percusión. Y la percusión es fundamental. ¿Y quién manda la percusión? Aunque ustedes no lo crean, el tamborilero no lo lleva al bombo. Tienen que aprender los músicos de ahora que hay lo que se llama un increyendo, lo que hay es los pianos y todo lo demás. Y eso lo debe hacer la percusión. Y manda el tamborilero. ¿Por qué? Porque el tamborilero es el que marca cuándo vienen los pianos, cuándo vienen los fortes, cuándo hay que apurar un poquito para marcar una entrada, o cuándo aminorar un poquito la velocidad. Todo, lo manda todo el tambor. Y eso es algo que no se sabe. Y si no se estudia, no lo van a poder saber nunca. Eu cando vexo un tamborileiro e un bombeiro, poden ser moi bos, cada un polo seu lado, pero si o bombo non apoia o que fai o tamborileiro, para min non é un bo dúo de percusión. Sabes? Non é que é como cada un que está no seu mundo. No, o bombeiro ten que estar pendiente do tamborileiro cando hai que matar un redoble, cando hai que facer un corte, cando hai que meterlle un golpe de contra ou de, sabes? Facer o piano, facer o forte, é eso o que lle dá o carácter ao tema. Manolo Rinrín lo puso muy bien en práctica en Muxicas y después tu antecesor, en Noite Arega, me parece que fue uno de los grandes percusionistas que ha dado la zona de Vigo y que, bueno, lamentablemente... Manolo era respetado por todo canto tamborileiro e percusionista había. E cada vez que tocaba Manolo, claro, todo o mundo estaba pendiente daquela, claro. Daquela estábamos os que estábamos iniciándonos, estábamos, pero mirando que facía, analizando. Acórdome que Berto máis eu, despois de que tocara Manolo, decíamos, mira que acaba de facer esto, non sei que, a ver si me sale, a ver si non sei que, tal. E el, cando tocábamos nós, estaba sempre detrás nosa dicíndonos, ahora piano, ahora no, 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 calma, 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 ahora veña forte, forte, non sei que. Bueno, aprendimos un montón, un montón. E sempre dixen, pola miña experiencia, que unha festa, e é o que lle digo a todos os meus alumnos, estar nunha foliada, tocar nunha foliada, vale como facer 10 ensaios, vale como ir a 10 clases. O sea, unha foliada coa xente adecuada, con grandes mestres ao redor, aprendes máis nunha foliada que en 10 ensaios. Dime. Había un restaurante aí en Coruña que se llamaba El Gaitero, Que Eduardo lo conoce muy bien porque él iba asiduamente todos los miércoles, y estaba el conjunto del viejo Brea, que es el que hacía las paletas, tres o cuatro conjuntos, y había un tal Luis que era uno de los mejores tamborileros de ahí de Coruña, que era el que regenteaba el bar, ¿no? Entonces, pero no tocaban todos los tamborileros juntos, ni nada por el estilo. O sea, cada grupo, tú tocabas dos piezas, después venía el otro grupo, tocaba dos piezas, y después venía el otro grupo y tocaba dos piezas, y después venía el otro grupo, y así sucesivamente. Entonces tú Sí, é que é como debe ser. Claro, pero tú É como debe ser. Claro, pero bueno, eso es a lo que voy, en el sentido de que tú te sientas ahí y disfrutas viendo las técnicas, las distintas técnicas de los y de cómo se sacaban chispas, viejo, los percusionistas uno con el otro, o mismo, yo qué sé, en aquella época estaba mucho Ricardo Santos también por esos bares y demás. Yo como gaitero, ver las técnicas de Ricardo Santos o ver esos tíos, o sea, era algo maravilloso. Así se aprende. ¿Sí? E o respeto que se respiraba antes. Que mentres tocaban uns, os outros estaban escoitando e aplaudindo e admirando esa música que estaban escoitando. Sí. Que ahora eso perdeuse un pouco, non? Ahora xa non cuidan tanto as foliadas modernas, a mí xa non me gustan tanto como as da quinta do meu pai. Porque, bueno, ahora vouche falar de estábache contando que aprendimos en Matamá, no Centro Cultural, Chuco nos daba clase, pero aparte, meu pai, que é un gran gaiteiro, pero moito máis grande é montando festas. Meu pai decidiu un día el e algúns amigos que había que facer festas todas as semanas e decidiron que o lugar desas festas, desas foliadas, iba a ser un de un amigo que tiña meu pai, que tiña un bar e unha cristalería, bueno, a famosa cristalería Diamante, que hoxe en día non existe. Bueno, pois o Diamante era propietario de un bar e alí todos os venres nos xuntábamos para tocar. Bueno, alí foi todo o mundo da gaita. Foron desde Ricardo Portela, Enrique Otera, Homoxenas daquela, Carlos Núñez tamén ten ido por alí, Anxo Pintos, Sí, que máis? Todo el mundo bueno, gaiteril de Vigo. De Vigo e de todas partes de Galicia viña. Sí. Era algo increíble e todos os viernes alí non faltábamos un viernes. Estábamos alí facendo foliada, aprendendo uns dos outros. Ben, mentras un grupo tocaba, outro grupo fora estaba afinando as gaitas, sabes? E entonces era un non parar. Estaba todo o mundo tocando, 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 aprendendo, tocando, tocando. Bueno, era impresionante. Bueno, e despois, ao pouco tempo, meu pai decidiu que eu xa estaba preparado para dar as miñas primeiras clases de tambor. Estouche falando, mira, empezamos a aprender no 89, no 90 formamos Millaradas, no 91 fomos ao noso primeiro concurso, ganamos o terceiro premio, por detrás de Noitarega, Noitarega ganou o segundo, e o primeiro, bueno, gañou un grupo que se chamaba Campañó. Bueno, en Campañó estaba un dos gaiteiros era Poli, o fillo de Polo. Polo Sí, un mestre de Wenceslao Cabezas. El hijo de Wenceslao Cabezas. Sí, de Wenceslao Cabezas. Bueno, pandereteiro de Carlos Núñez tamén, Sí. un gran pandereteiro. No, además Un gran mestre de baile. Hacía unos shows que eran impresionantes. Sí. O sea, la verdad que, bueno, desde mi punto de vista eran antieconómicos, en el sentido de que el tipo daba unos firuletes con la pandereta que daba calambre y de pronto hacía ¡pa! Y rompía el parche de la pandereta. Y la gente aplaudía Sí. de una manera. Era que Polo é moi pasional, moi tocaba a pandereta. Mira, outro gaiteiro, acábame de dir, era Budiño. Ah. Budiño e Poli. Claro, eles gañaron o primeiro premio. Noitarega quedou de segundo e Millaradas quedamos de terceiros. E entonces no 92 decidiu meu pai que xa estaba preparado para dar clases. Fíxate, que levaba 3 anos tocando solo. Hoxe en día 3 anos non son nada. Daquela Claro, entre festa, ensaio e actuacións, aprendimos moi rápido, tanto Berto como a min. E daquela tamén foi cando no 92, creo que foi, 92 ou 93, principios, empecé a dar as miñas primeiras clases xa de percusión. Eu creía que non estaba preparado, pero unha vez te pos, bueno, pois todo o que fuches aprendendo, pois tes que analizarte a ti mismo. Como fago esto? Como explico esto? Como que tal? Entonces, inda melloras un pouquiño máis o dar clases, porque te fai analizar todo o que fas. A sorte que tiven é que Chuco tiña un método moi moi depurado, xa el fixera ese traballo e eu simplemente copiei ese método. Bueno, total, que así seguín, dando clases, actuando con millaradas, tal, chegou o ano 95, formamos Carunchos, porque Luis Caruncho decidiu que estaban salindo varias actuacións donde pedían solo un gaiteiro solista, e xa Millarada xa non podía ir, éramos un cuarteto. Entonces Luis díxome de formar Carunchos. E aí formamos Carunchos. ¿Y cómo llegaste a Fiadeiro? Porque esa es la única que no me explicaste hasta ahora. No, e explícoche agora. No 93 tamén da man de Luis Caruncho. Luis Caruncho, antes de ser gaiteiro, era bailador. El estaba no grupo de baile de Matamá e el xa bailaba. Bueno, Luis bailaba moi ben tamén. O que pasa que Luis estaba nun grupo de sección femenina. Sección femenina era un grupo, era non era baile tradicional como entendemos hoxe. Entonces, meu pai un día, non sei, falando con el, pois non sei se lle puso a gaita no lombo, non sei como foi, que Luis xa empezou a soplar e meu pai viu que tiña aptitudes e que tiña unha boa actitud tamén, que parecía que lle gustaba, e foi cando arrastrou ao mundo da gaita. Despois deixou o baile e se centrou solo no mundo da gaita. Pero sabe bailar tamén. Bueno, Luis Daquelas deixara o grupo de Matamá e fora a outro grupo de baile que este sí xa era de recollida, que era o grupo Salgarete, que foi o primeiro grupo de recollida que traballaba con material de recollidas aprendidos os bailes e puntos da xente da aldea, e foi o primeiro que hubo en Vigo. Ao mismo tempo, se empezaba a formar outro grupo chamado de Troula, que iba a seguir os pasos de Salgarete. Tamén pretendían facer bailes de tradicionais, ir de recollida e todo eso. Bueno, entonces Luis deixou Salgarete e meteuse en de Troula. E ao meterse en de Troula díxome a min tamén, oye, ti non queres bailar? E eu, xa, pero é que eu non sei, non sei. Bueno, pero probas. E eu, bueno, pois probo. E probei. E bueno, me gustou. Aparte, <laughs> eu entrei en baile porque había máis chicas. Había máis mulleres no mundo da gaita. Como sempre. As mulleres son claro. son o rasgo de atracción para que os homes se metan no grupo de baile, joder. Comigo funcionou e entonces daquela, claro, había chicas no grupo e tal, e bueno, e eu, va, pois vou a probar. E resultou que se me deu bastante ben, aprendí bastante rápido. Alí o director era Luis Prego, un dos directores, porque o grupo estaba codirixido, Luis Prego e unha chica que se chama Marga, e entre eles dous codirixían o grupo, e alí foi cando eu decidín, porque me gustábame moito como bailaba Luis Prego, decidín que quería aprender a bailar como Luis Prego. Bueno, seguín alí en de Troula había xente de Noitarega bailando tamén, había xente estaban de Millaradas, estaba Bert, Telmo, estaba Luis Caruncho, bueno, había xente coa que eu me sentía cómodo e aprendía tamén a bailar. E ao mismo tempo tamén nas festas iba aplicando xa no baile o que iba aprendendo, no? Entonces, pouco a pouco fun aprendendo, tal, total, que me entero que Luis Prego monta outro grupo que decidiron chamarlle o Fiadeiro. Fiadeiro é unha escisión do grupo de Troula. Entonces dixo, pois mira, si Luis Prego está en Fiadeiro, eu quero estar con Luis Prego. E aí foi cando decidín marchar para Fiadeiro. E alí en Fiadeiro foi cando coñecín a Chisco, xa estiven con Luis, estiven con moita xente que me ensinou moitísimo. E foi cando empecé tamén a facer as recollidas. As primeiras recollidas que fun foi a Imende e ese mismo día fixemos dúas recollidas. As miñas primeiras recollidas foron no mismo día Sísamo e Imende. Oh. Tanto Chisco como Luis Prego conocéronse en Lembranzas Galegas. Eles dous estaban en Lembranzas Galegas e acabaron en Fiadeiro. Aí estiven en Fiadeiro no 95, pasou que meu pai díxome, mira... Tú estás dando una información valiosa a nivel folclórico que la gente por ahí muchas veces escucha los temas por la radio y no sabe quiénes son, y entonces en casi todos los que estuviste nombrando estuviste, la gente los escuchó todos por la radio. Violia. Violia. Aquí chegamos Carunchos. A sí, estou che falando de todos os puntos importantes da miña vida no ámbito do folclore. Estaba Millaradas no 90, despois Carunchos no 93, despois Fiadeiro máis ou menos tamén, nesa época 94, 95, e despois no 95 Violia. Violia xa foi, para min unha experiencia xa totalmente diferente, era outro xeito de facer música. Bueno, o tema foi que meu pai díxome un día, mira, me acaba de chamar Manuel Muxico, e eu non sabía nin quen era, e dixen eu, pois non o conozo. Sí, home, sí, Manuel Muxico é un gaiteiro de Barcelona. E eu, de Barcelona? Sí, sí, pero bueno, anda por aquí, que está formando un grupo con Iván Costas. E eu, pois tampouco o conozo. Bueno, Iván Costas, sabedes tamén quen este metido no mundo da gaita, sabe que Iván Costas é un gran gaiteiro. Sí, un super gaiteiro. Sí, compañeiro na súa mocedad de Budiño e... Bueno, o caso é que Meu pai dixo, bueno, pois están buscando un tamborileiro e eu, como non os conocía, non me apetecía moito, sabes, non, xa non vía necesidade, xa tiña todo cuberto, o mundo da percusión, pois como tamborileiro xa tiña a Millaradas e Carunchos, e no ámbito do baile, pois xa tiña Fiadeiro, e xa eu creía que xa, claro, tres ensaios a semana. E díxome, no, no, pero veña, que son moi bos gaiteiros e veña, queren conocerte, e bueno, queda con eles e a ver, a ver. O caso é que quedei con eles e vin o nivel que tiñan, que era algo increíble, era xa unhas pezas diferentes, un xeito de tocar diferente, caíronme moi ben, entonces dixen, bueno, pois veña, pois entro aquí, veña, quero ser de Violia. E en Violia estaban eles dous e despois tiñan como bombeiro a Nacho Mirás. Nacho Mirás tamén era integrante de Noitarega e eu a Nacho sí que xa o conocía. Noitarega foi para min un dos mellores grupos e sempre fun admirador e amigo de todos os integrantes, no? E Nacho, pois a Nacho sí que tamén lle tiña certo cariño, non o coñecía tanto como o resto porque Nacho en Noitarega, pois como vivía en Barcelona, iba e viña e non estaba tanto como o resto. Pero bueno, sí que o conocía. E dixen, bueno, pois mira, con Nacho de bombeiro e estes dous pedazo gaiteiros, pois creo que podemos formar un grupo interesante. Que pasou? Que na primeira actuación Nacho non podía ir, entonces buscaron un bombeiro sustituto. E dixen eu, bueno, pois a ver a quen me traen, porque claro, tocar con un bombeiro calquera non se está igual de cómodo que tocando con alguén que xa conoces. Total, que coñecín o bombeiro novo no mismo día da actuación, non chegamos a ensaiar en ningún momento, e no mismo día da actuación entrei no coche de Manuel Muxico, e Manuel Muxico díxome, mira, quérote presentar ao novo bombeiro que se chama Sergio, Sergio Cobos. Claro. Sergio Cobos era integrante do grupo Cantigas e Agarimos. Primeiro bailador, moi amigo de Eduardo, tamén foi compañeiro de Eduardo en Cantigas e Agarimos. E bueno, xa pa min outra das personas importantísimas que conocín na miña vida e que me ensinou moitísimo, non en percusión, porque en percusión sí que lle tiña que decir eu a el o que quería que fixera, pero en baile aí xa foi cando cambiou a miña mentalidade totalmente. Sergio, o que vin facer a Sergio cos pés, non lle vin facer a ninguén. Sergio facía maxia cos pés. Sergio é un mago do baile tradicional. De feito, recentemente publicou un libro. Donde el mismo inventou unha linguaxe para poder transcribir os puntos. O sistema chámalle bailegrama, e bueno, é unha linguaxe á vista queda moi bonita, ten unha caligrafía moi estética, tipo rozando os símbolos da grafía del Señor de los Anillos, é algo moi bonito de ver. Bueno, total, que conocín a Sergio e aí foi cando me cambiou xa a mentalidade no ámbito do baile. Xa cando conocín, dixen, eu quero bailar, xa non quería bailar como Luis Prego, que tamén, que seguía sendo un dos meus ídolos, pero eu xa quería bailar como Sergio Cobos. Entón xa empecé a romper a cabeza todos os días, era todos os días, todos os ensaios, en vez de falar de percusión, falábamos de baile. El me decía, no, e que como teño que facer en esta peza? E eu, pois mira, fai así, pero como era este punto? Eu desviando sempre a conversa cara ao baile tradicional. Nese momento foi o que máis me interesaba, o baile tradicional, xa non tanto a percusión, que xa eu consideraba que xa fixera todo o que podía facer, que xa non iba a aprender moito máis, xa estaba a un nivel bastante decente, xa me podía codear con Manolo e con Chupo e con todos os grandes nas foliadas, salvando distancias, porque Manolo seguía sendo o millor, e Chuco tamén a nivel técnica, pero bueno, eu consideraba que en percusión podía seguir aprendendo, pero en baile podía aprender moitísimo máis do que sabía, pero moitísimo máis. Entón foi cando empecé a romperlle a cabeza a Sergio, ensíname esto, ensíname outro, non sei que, tal e tal. Iba a velo bailar con Cantigas e Agarimos, foi cando conocín o grupo Cantigas e Agarimos, que hasta ese momento non sabía nin que existían, e aí xa foi cando me fixen admirador de Cantigas e Agarimos. Para min o mellor grupo que había de baile en Galicia. Pero que pasou? Que no 96 pasou outra cousa tamén importantísima, que foi cando fun a ver un espectáculo ao García Barbón, o Teatro García Barbón, o teatro máis importante que hai aquí en Vigo. Sí, sí. Dixérame a miña moza daquela, que era Leni, que seguramente a coñezades tamén, gran pandereteira e mestra de pandereta e tal. Bueno, pois ela foi a miña primeira moza díxome, bueno, teño aquí estas entradas que vamos a ver a Sacarandaina. E eu, no, pois non sei que grupo é ese, que fan. Como que non sabes quen é? Pois é un grupo de baile de Coruña. E eu, bueno, pois veña, non serán millores que Cantigas, pero vamos. E fun alí. E estrenaban un espectáculo que se chamaba Unha viaxe por Noutrora, no 96. Bueno, pois cando vin aquel espectáculo xa non decidín como quería bailar, decidín en que espectáculo quería bailar. Como era o espectáculo que eu quería facer algún día. E era, tiñan un nivel tan alto en todos os campos, a nivel pandereta, a nivel gaita, a nivel baile, a todos os niveles, a nivel vestuario tamén. Bueno, encantoume. O espectáculo de Unha viaxe por Noutrora cambioume a vida e cambioume a mentalidade outra vez. Como ves, cada paso que dou me vai cambiando a mentalidade Bueno, vaime abrindo Eso es lo lógico, eso es lo lógico en la vida. Si te hubieras quedado siempre con lo mismo, hoy en día por ahí hubieras caído en la mediocridad. Sempre busquei, porque é así a miña inquietud, sempre busco ser o mellor en algo, ou polo menos estar na cima. Quero ter a mesma calidad que os millores. E para min, o mellor nese momento xa non era Luis Prego, xa non era Chisco, que seguían sendo moi bons, era Quique Peón. Sí, señor. Quique Peón era o director e sigue sendo o director de Xacarandaina. Sí, y desde mi punto de vista, el mejor. Pa min sigue sendo o mellor indiscutiblemente e non creo que vaya a ser superado. É como cando pensas no mundo da gaita, pois Carlos Núñez, hai alguén mellor que Carlos Núñez? Pois, baixo o meu punto de vista, non. Alguén ao mellor algún día supera a Carlos Núñez? Pois ao mellor sí, pero de momento eu creo que non. Pois en baile, Para min pasa o mesmo con Quique Peón. Pode chegar a haber alguén mellor que Quique Peón? Posiblemente, pero a día de hoxe, pa min non. Pero claro, cada vez xa vai sendo máis difícil, xa, bueno, a xente non o sabe, pero eu acabo de cumprir 49 anos e xa rozando os 50, xa o corpo non che responde igual, xa o nivel que teño ahora como bailador non creo que vaia moito máis. Bueno. Yo te quiero agradecer sinceramente todas estas palabras que hemos tenido juntos. La verdad que es un programa maravilloso y solamente haber escuchado los nombres que han pasado o que por los que han pasado por tu mano o por los que tú pasaste por las manos de ellos, la verdad que tienes una carrera impresionante y Bueno, merecedora. Si me permites, é que esto xa sona a despedida, solo como última cousa, claro, chegou un día en que Chisco decidiu deixar a dirección de Fiadeiro e aí foi cando me chamaron a min. E decidiron que eu podría ser un bo director e, bueno, e eu con moito medo collín a dirección, claro, con moito medo porque sabía o traballo e participara no traballo de Chisco e era moi difícil de superar. E bueno, e así empecei. Con Chisco de compañeiro, porque Chisco tiven a sorte de que fora o meu director da sección de pandereta mentras eu dirixía, facía a dirección xeral de todo o grupo e montaba os bailes, el era o que montaba a parte de pandereta. Igual, e yo o que me te digo, no es por hacerte la corte ni nada por el estilo, pero tú has montado festivales, o sea, la verdad, actuaciones que están también vistas casi al mismo nivel que Jacarandainas, ¿eh? Ojo con eso, porque, Bueno, moitas gracias. Esto, quien conozca Fiadeiro verdaderamente sabe muy bien que los festivales de Fiadeiro se comparan pura y exclusivamente con Jacarandainas, porque tienen todo, van llevando toda una concatenación, el espectáculo completo. Entonces es como una historia entera Sí, arriba del escenario. Tamén, bueno, agradézoche, Sacarandaina sempre foi o noso referente. Víamos os espectáculos de Sacarandaina e queríamos facer algo parecido. E tamén che digo que en Galicia os únicos grupos de baile que facían galas eran Fiadeiro e Sacarandaina. Así que galas cada certo tempo, no? Os outros grupos, Cantigas e Agarimos, pois non fixo moitos espectáculos, eran máis de facer actuacións pequenas en teatros e tal, pero non un espectáculo completo como si fixo Sacarandaina e despois Fiadeiro. Exactamente, eso, a eso iba. O sea, la calidad, digo, y yo orgulloso estoy de haber tenido un programa de radio, tenerlo todavía, y Dios quiera que siga durante mucho tiempo, donde he tenido a los dos más grandes profesores que yo creo que hay de música, de baile tradicional, que eres tú y fue Quique Peón. Y yo a Quique Peón lo tuve el año pasado, o el anteaño, y ahora te tengo a ti. Con Luis Prego también tuve la oportunidad de hablar, especialmente para unos trabajos que él hizo con respecto a San Adrián, de Cobres y demás, que me parecieron algo espectacular. Y bueno, por supuesto, con Chisco, lo hemos tenido aquí en Buenos Aires infinidad de veces y demás, ¿no? Como grandes referentes no baile e como directores, digo, como directores de baile, como grandes referentes teño a Chisco, a Luis Prego, a Quique Peón e tamén a Montse Rivera, cuidado. Sí. Que Montse Rivera é para min unha directora impresionante, moi completa. E que pandereteira. E tamén que cantaruxeira, integrante ¿no? del Bilía. Sí. Sí, que aparte en Viloria tivemos a sorte de contar con catro rapazas que eran alumnas dela. Viloria era un grupo musical que estaba formado por catro homes e catro mulleres. E facíamos un espectáculo. Que era como si foran dous grupos. Sí. Tiñamos o grupo de gaitas, despois tocaban as pandereteiras, despois outra vez íamos intercalando gaita e pandereta. Así es. Bueno, quen escoitou o disco sabe que eso, que tiñamos dous repertorios diferenciados. Estaba o repertorio de pandereta e o repertorio de gaita. Bueno, mi programa comienza, aunque tú no lo creas, con la primera muñeira del primer tema, ese que está recogido con gaita, tambor y bombo con platillos. Y esa muñeira me rompe la cabeza. Bueno, con ese tema empieza mi programa musical. Do primeiro disco, porque Violia chegou a gravar dous discos, o que pasa que o segundo non foi editado. O segundo, circulan por aí copias piratas, pero nunca chegou a ser editado. E para min, o segundo disco é tan bo ou casi millor que o primeiro. ¿No tendrás una copia pirata para mandarme para mí? Sí, envíoche por medio por WhatsApp. Envíoche nestes días, enviareiche o disco completo. Vale. Sin problema. Vale, Incluso despois tamén chegamos a gravar unha banda sonora para unha serie de televisión da Televisión de Galicia, que era o programa chamábase As Viaxeiras da Lúa. Era un programa onde facían un seguimento a catro rapazas que iban facendo o camiño de Santiago e nós pusémoslle, Violia púsolle a música a ese programa. E foi incluso fóramos nominados a mellor banda sonora en non sei que en non sei que acto, non sei. Que non ganamos, pero bueno, estivemos nominados, como curiosidade. Nada, nada. Bueno, mira, Miguel, te tengo que dejar, que yo sé que tú trabajas en la Citroën y te levantas a las 5 de la mañana. Y ya allí son las 11, son las 11 de la noche. Son las 11:30. Así que desde ya. Bueno, pois moitas gracias, Daniel. Foi unha charla moi agradable. Quedaronme moitas cosas que contar, porque, bueno,. Ya haremos un... Eu empecé nesto, claro, nos anos 90 e xa estamos no 25, 2025. Como comprenderás, bueno, espectáculos, actuacións, colaboracións, outros grupos que tiven aparte, pero bueno, conteiche solo os meus inicios. No te preocupes que va a haber unha revancha. Un saludo a toda esa xente, a todos esos galegos e bueno, tamén os argentinos que andades por aí, que vos gusta o mundo da gaita e o mundo do baile tradicional galego e gracias por escoitarme e nada, ao voso servicio sempre. Un abrazo grande, Miguel, muchas gracias. Outro. Y hasta aquí un programa más de Radio DC. Queremos, como siempre, agradecerles a todos ustedes que están del otro lado del dial y que siempre nos escuchan y que están permanentemente apoyándonos y dándonos una mano a este humilde programa de radio que con tanto cariño y con tanto amor queremos hacer, y como siempre traerles estas cositas que me parecen que son interesantes, no solamente para aquellos gallegos que están escuchando la radio, sino para los hijos y los nietos, y muchos que participan en los grupos folclóricos y muchas veces no tienen mucha idea de quiénes son los profesores de Galicia, quiénes están al tanto, cómo es tal cosa, cómo es tal otra, y esto verdaderamente enseña muchísimo. Escuchar personas como Miguel Souto, la verdad que nos enseña muchísimo día a día de lo que es el folclore tradicional de Galicia. Bueno, hasta la semana que viene, si Dios quiere. Les mando un beso grande y chao. Ya parezco Tinelli ahora. ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión. Buenos Aires, Argentina.